A última xornada da selectividade xerou gran malestar entre o alumnado que tivo que facer o exame de Historia da Filosofía. Un erro na configuración da prova obrigou a suspendela e trasladar a súa realización ás 4 da tarde. O gozo nun pozo para moitos mozos e mozas que se sentían xa liberados pola mañá e facían plans para a tarde e pros vindeiros días. Agora, dormir, sobre todo dormir, e despois xa pois, usando o camiño pola tarde, xa directo, xa sempre salo. Increíble, porque tiña un peso encima que me estaba agobiando un pouco, pero bueno, xa por fin acabou todo, rematou. Agora mesmo estou esperando a unha compañeira e irei de compras para seguir esta noite e disfrutar do verán un pouco. Descansar, supoño, tomar un día de relaxación e, bueno, pasalo ben cos amigos tamén, que é o que toca. A ver, tamén sacarei o carnet de conducir. Ir ao segundo camiño. Xa tes as entradas? Sí. Xa tiñas previsto, logo? Sí. Un pouco frustrado, pero bastante ben. Pois vou ir de compras. Unha viaxe a Mallorca, cas amigas. E que despois de tantos días de tensión tocaba relaxarse. Non só sufriron eles, tamén os pais. Non se pasa ben. Eu penso que é demasiada presión que lle meten en moi pouco tempo. É un rapaz que veñen por un bacheller de ciencias e moita materia. Sobre todo bioloxía, porque 18 temas en tan pouco tempo, home, teñen estudiado todo o ano. Pero a mí me pareceme demasiado. Eu penso que a selectividade hai na que anular ou facer outro tipo de cousa, porque están apostando o seu futuro todo a un exame. Agora, e despois deste contratempo con filosofía, toca agardar as notas e ver se o futuro se encamiña como eles esperaban.